Esta mañá, os traballadores do Concello de Boiro concentrábanse ás portas do consistorio para demandar a aprobación dunha RPT actualizada para acabar coa fenda salarial e de xénero e recoñecer o valor dos servizos públicos que prestan. Tras unha vintena de reunións, o Concello contratou unha empresa externa para a valoración dos postos de traballo, tarefa que xa viña desenvolvendo o propio comité de empresa. Tras 14 meses de traballo, máis de 20 reunións co Goberno, asambleas informativas cos traballadores e un compromiso co Goberno que se plasmou na reserva de 308.000 euros nos orzamentos do 2024 e o pacto cos sindicatos de completar as melloras salariais nos anos 2024, 25 e 26, levamos máis de 6 semanas de silencio. O xoves 3 de outubro presentousenos un novo organigrama unilateralmente deseñado polo Goberno, menosprezando as 19 reunións de traballo anteriores mantidos cos representantes deles mesmos. Dende entón denuncian unha parálise nas negociacións que implicará retrasos na elaboración do documento, que debería estar aprobado este ano. Máis de mes e medio agardamos a valoración dos postos de traballo que debe realizar unha empresa externa contratada polo Goberno cun custo de cerca de 10.000 euros para as arcas municipais. Dende que esta empresa externa entrou a formar parte das negociacións, este comité non ten novas nin información do estado do traballo de valoración que o Goberno debe presentar para a negociación cos traballadores, sospeitando que se está a facer un traballo non obxectivo. Os tempos legais da Administración esgótanse para cumprir cos compromisos adquiridos para este exercicio 2024. Tras ano e medio de traballo, o Comité de Empresa urxe o Concello a atender as súas demandas e avanzar na RPT, que permitirá a actualización salarial de 175 empregados. Dende o Executivo mostraron a súa vontade de chegar a un acordo co Comité de Empresa, algo que xa demostraron durante o pasado mandato coa aprobación da consolidación de postos de traballo. Lamentan o xiro que dá o Comité, apelando novamente ao diálogo como mellor solución ao problema. O que quero comunicar que por parte deste Goberno a boa vontade para levar adiante unha RPT. O demostramos, estamos dentro dos plazos, se falou no seu día de aprobar a consolidación, aprobamos a consolidación, de feito fomos dos primeiros concellos en toda Galicia a aprobar unha consolidación e o cumplimos. Seguimos tendo boa vontade e para iso nos presupostos deste ano levamos unha partida orzamentaria nos orzamentos para contemplar a subida salarial de efecto retroactivo para a nova RPT e cumprimos e estamos en tempo, estamos no mes de outubro, estamos a tempo de levar a pleno unha nova RPT, entonces, a verdade que non entendemos o que está pasando neste momento, non?